explico. Bueno, estamos falando de lobbies de presión. Estamos falando de lobbies de presión. Que, obviamente, xa lle dixe que o que defenden e traballan para a introducción, pode ser moi lexítimo no noso país, de momento isto é legal, pois traballan para a introducción da empresa privada dentro da sanidade pública. Incluso se dixa, a pesar de que sexa unha agrupación de xerentes e a pesar de que haya xerentes da sanidade pública, o dixen na miña intervención, igual non me escoitou, pero traballan para esa introducción, son firmes defensores da laboralización do persoal. Son firmes defensores de que sea... Hombre, por favor, hai documentos, hai traballos feitos pola propia Sedisa. Debería vostede documentarse. Parece que todos os profesionais do altos cargos e cargos medios da Consellería de Sanidade o coñecen menos vostede. É bastante asombroso. Por exemplo, subcontratación supervisada, teñen un traballo sobre isto. Por exemplo, claro que instan a profesionalización, pero que ademais teñen un máster de xestión sanitaria con Deloitte que costa 11.000 euros. Claro, o pode pagar calquer profesional sanitario de clase obreira, efectivamente, é normal, é normal. E, bueno, o deixa máis barato a 9.000 euros para os socios e os fillos e as fillas dos socios. Claro, claro, a elite vai a pasar a gobernar os nosos sistemas sanitarios facilitando precisamente a introducción das súas propias empresas. Home, por favor, un pouco de seriedade, non? Ben, voltamos á pregunta, porque vostede non respostou. Parece que a vostede lle parece normal e máis. Na súa resposta, o que fixo aquí foi defender a propia Sedisa e eu non dou crédito a ECOC, que evidentemente teñen proxectos en moitos ámbitos, porque intentan facer negocios en moitos ámbitos, non só no sanitario, pero un lobby empresarial. Vostede é responsable tamén en un alto cargo da Consellería de Sanidade. Vostede cree que se pode permitir vir aquí a respostar unha pregunta que lle fai un grupo parlamentar defendendo os lobbies privados? Vostede se cree que isto é normal? Mire, vaya rematando, señora Solla. Que ademais, a agrupación empresarial dos hospitais privados, no seu último informe, recoñeceu que a Administración Pública, o que estaba facendo en inicio da crise, é unha transferencia do gasto público ao gasto privado e aos bolsillos cidadáns. Home, é que din os propios empresarios. Vostede terá que responder aquí que relación hai entre esa participación coa empresa privada, que a mín pareceme un escándalo, e precisamente a privatización que estamos a sufrir. Acaba de salir precisamente hoxe o informe do Ministerio que reflexa a derivación dese gasto. No Estado español, 37.118 millóns de euros para a sanidade privada cando se recortou na pública. Saliu esta mañán. Pero é que, ademais, pois, máis alo deso, o verdadeiro negocio, e o dixen na miña intervención, agora son a compra innovadora, esa que vostede chama, toda a privatización das innovacións tecnolóxicas e que os sistemas informáticos e as innovacións sexan xestionadas, como xa está a suceder, por empresas privadas que, obviamente, como é lexítimo, queren facer. Señora Solla, quero rematar. Polo tanto, señor Campa, pídolle que de verdade diga aquí se a vostede lle parece ben, pois que se siga dando a porta xiratoria e eses conflitos de interese a vostede lle parecen adecuados. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla.